centro e non abandonarnos, e decirlle a Uxía que eu non sería o que son se ela non existise, decirlle que lle queda moito que facer na música galega e que a música galega lle debe todo. A Fran, decirlle que siga tocando así tan especial e que non deixe de facer as cancións que fai. Agradecer á banda que toca comigo en directo, que senón o meu proxecto non sería o que é, Isaac Palacín, o grandísimo Paco Charlín, a Manuel Rosio, que nos busca as castañas, Isabel Vilaseco, que nos acompaña nas voltas, o meu irmán Guille Fernández por non cambiarme nunca, aínda que sea polo agro. Darvos as gracias a todas, lembrarvos as mulleres que estamos aí, non só as que cantamos, as que tocades tamén. E decirvos que ser máis é ser libres, e ser libres é ser máis. Graciñas. Bueno, vou roubar 30 segundiños da gala para decir que a música non é só cousa de adultos e que dende Queremos Entrar estamos loitando agora mesmo para que todos os menores poidan acceder tanto aos concertos e a cultura. Sí, porque ademais, xa que a música é unha parte fundamental na formación dos rapaces e das rapazas, pois oxalá que algún día gañe o lugar que merece dentro do ensino xeral e público. E os gañadores da categoría Pop e Indie son... Pop Indie. Los que están en el aire, Eladio y los seres queridos. los que están en la calle pueden desaparecer. Devórame, Novedades Carmiña. devórame otra vez. Dejó irse las hojas, Silvia Penide. vale poco la vista atrás. Dejó irse las hojas. Bueno, e os gañadores ou gañadora son... Ai, que nervios. Silvia Penide. Gracias, moitas. Non esperaba, de verdade que non, sei que é un topicazo, pero para nada. Cos pesos pesados cos que estaba, para nada, nadísima, co cal, sorpresona. Nada, non tiña nada preparado, pero sí que supoño que desde pequena que quero cantar, que me sinto artista, xa non pop indie ou nada que conleve unha etiqueta, non? Síntome que nas táboas son eu mesma, pois bueno. Supoño que agradecer a toda a xente que traballa comigo, músicos ao vivo, grazas por confiar en min, por votar a Penide. A miña familia, sobre todo, claro que sí, porque me sufren. A miña parella, Carmen, que está comigo todos os días en estes momentos que estás un poquinho máis chof, arriba, que hoxe temos viño para celebrar. Todos os músicos e músicas cos que traballo, que teño a sorte de aprender todos os días. De verdade, Sergio Moreira, parte importantísima de silviapenide.com. A todos vos que sabedes e sabemos o que é, despois de dar un concerto, chegar a casa, ver se compensou, se non compensou, os gastos, como van, se venderon discos, non se venderon discos, as entradas, todas esas cousas.
Un aplauso para vos, para todos os compañeiros que estamos aquí e compañeiras que estamos traballando todos os días por facer gremio. Grazas de verdade. Grazas, moitas, moitas. Xentes da música, con vos, a presidenta da Asociación de Músicos ao Vivo, Iria Piñeiro. Hola, boa noite. Queridos colaboradores, estimadas patrocinadoras, deputacións, Agadic, grazas a todas e todos. Ai, bueno, os músicos tamén, que caso olvidaba. Bueno, xa sabedes que son actriz e cantante. Bani, la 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 la. Bueno, tiven actuacións mellores, non me esforcei moito. É que acabo de gañar un premio Martín Codas, pero bueno, non podo falar diso, chica, por temas de transparencia, xa sabes. Bueno, máis transparente imposible. Case veño en bragas. A ver, que outro día fun á deputación e deixei-nas ali. É claro. Non. Bueno, o caso é que caprixa de seleccións e todo o cambio, pois, deberon de metela na destructora de papel. Non somos nada. Te difuminas, chica. Acuarela. Bueno, é o transparente de todo. Xa vos digo que as rapazas estas da panadería lixinas a dedo, Muller, de tanto subir o Monte Gaiás un aprende a funcionar. Pois iso, a dedo, que está sobrevalorada a democracia. Gracias. Iso porque son a presidenta, claro.
Bueno, pois iso, a dedo. Ui, perdón que non ten movimento. Iria, as categorías. As categorías. Ai, sí, hai que despiste, claro, que vin aí isto das categorías. Vale, vai. Bueno, vale, comezamos. Estas son as vosas suxerencias para novas categorías do ano que ven, que vos parecían poucas as que tiñamos. Vale, vai. Propoño unha categoría que aúne a todas as artistas, como, por exemplo, mellor disco. Por favor, que sin sentido. Vai outra. Ai, por favor. Xa que na gala hai música infantil, propoño unha categoría de música para terceira idade. Arrecó, gañando todos os anos Manolo Escobar, estamos tolas. Iria, que Manolo Escobar está morto. Ai non, que se non está ao vivo. Disculpade. É que as actrices entregámonos ao noso público, claro. Perdemos o norte. Bueno, vai. Esta sí, esta é a miña, Iria Piñeiro. Estas son as que contan. Vale. Os meus compañeiros aquí, Xosé Lois e Manu, nos van facer... Sí, accederon. Nos van facer unha representación, vale? Como me gusta o teatro. Bueno, vai, estades preparados? Ben. Estas son as novas categorías para 2017. Mellor música institucional. Agadic, bos días. Sí, quería saber cando se abre a rede de música. Como son estes chicos? Vale. Mellor música de zarzuela. Pero que faz? Estou comendo zorza. ¡Zorzuela! Este non o querían meter, pero a mí fai unha gracia terrible. Bueno, vai. Mellor música para formar goberno. Do, re, mi, fa, sol, la, si, si. No. Como estamos, de verdade. Vale, vai. Mellor música de aeroporto. Vale, señora, pase por aquí. A ver, señora, saque todo o metal que leva dentro. Carai, Manu, non sabíamos ese potencial. Ai. Bueno, e a última, vai. Mellor música vocal. Iria, música vocal é a nova categoría. E vai agora, presenta. É vocal, non vocal. Ai, é a nova categoría deste ano. Veña, presenta. Non hai comunicación, Veña, vai, se nos vai de tempo isto. Vale, vale. Pois nada, categoría de música vocal. Aí está. Aí. Veña, vai. Boa noite. Boa noite. Ben, pois imos que a nova categoría de coros e grupos vocais. Os nomeados son... Coros, grupos vocais. De Baza. Sisters in the House. The Lollipops. E as gañadoras son... De Vacas.
Bueno, estamos encantadas de recibir este premio, moi emocionadas de pertencer a este gremio. Parabéns aos nomeados. Non temos nada preparado. Isto foi totalmente inesperado. Pero pusemos este enredado floreado. Agradecidas a música ao so vivo. A verdade é que sodes un sector moi divertido. Un saúdo moi forte e un bico para Vigo. Non estamos en Vigo. Bueno, pero queda aí o ladiño. De Vacas non tería sentido sen toda esta inspiración. Enrique Iglesias, Spice Girls, Berragüeto, os Backstreet Boys. Con estas verbas xa nos despedimos. Adiós ríos, adiós fontes. Viva as vacas e a música ao vivo! E os nomeados de reggae, ska e mestizaxe son... Reggae, ska, mestizaxe. A banda da Balbina. Morena bella da casa e deixou un gran cabal. Daqui da Ría. Transilvania. Vamos alá entón. Ui, xa rompín todo aquí. A banda da Balbina. Bueno. Aparte de que é increíble, que, bueno, que xa dixeron todos os nominados, darlle felicitacións aos compañeros cos que estábamos nominados. A verdad, darlle as gracias a Sonaxe, porque foron os que nos inscribiron. Non pensábamos que tiñamos posibilidades de ningún tipo, pero aquí estamos, a pesar de ir enseñando as brajas polas festas de Galicia. Vemos que, por suerte, eso non foi impedimento. Darlle as gracias a Ramón Raíndo, porque é un dos fundadores da banda e sin él non habería banda da Balbina. Darlle as gracias aos que nos votaron, pero sobre todo a xente que nos sigue nas festas, que nos sigue gracias a internet, que nos persigue e que nos quere. Gracias a Dani e a Juan por acompañarme, porque senón me teria que ver sola como un cano. Tamén a Delito e a Charlie, que son os outros componentes da banda. Teño un problema que falo moitísimo e entonces quero falar rápido porque quero dicir moitas cousas e non quero levar moito tempo. Como a estas horas xa están casi todas as reivindicacións que eu tiña pensado facer en caso de estar aquí, a das mulleres, que a pesar de que somos poucas estamos aí, e que, por favor, que non pasa nada porque unha muller diga dun escenario o mismo que podería dicir un home e nos daría risa. Vale, que podamos seguir dicindo perola e cona e que non pasa nada, que están aquí, que están pa eso, que non é vergonza. Si queremos decilo, si non o queremos decir, tampouco pasa nada. Decir que son muller, que son músico, que son nai, e que me toca as narices cando me din mañan tes concerto, el ojo non traballas, carallo. Nunca viron un concierto noso, porque carallo si traballamos. Dicir que eu, a partir de hoxe, serei socia tamén de Músicos ao Vivo.
E non sei se me queda algunha reivindicación máis, pero viva a música, viva músicos en directo. E como non son dictadora, os meus compañeiros, se queren, poden dicir algo. Mil gracias. Gracias. Xaneco, despois disto vai a ser complicado superar o... Sí. Pero bueno, di algo aí, a ver, tú que eres un home con facilidade de palabra. Bueno, nós somos gaiteiros, el gaiteiro tamborileiro. Aquí a xente temos bastante problema para abrir os sobres, verdad? Sí, a verdade é que está dando guerra. Os sobres sempre dan guerra. Sí. Son peligrosos. Bueno, antes de abrir o sobre, queremos decir que os músicos tradicionais e os gaiteiros durante moitos anos foron ridiculizados no noso país. A gaita, pois, moitos gaiteiros, Ricardo Portela, que foi o primeiro presidente da Asociación de Gaiteiros, definiuna como o noso instrumento nacional. E fai 30 anos, algúns gaiteiros nos anos 70 na Vila Ortigueira, pois deron a xuntarse para acabar con esa marxinación. E non só fixeron os alicerces desa asociación de gaiteiros, senón que inventáronse unha denominación, o mundo da gaita, para deixar o mundo da música tradicional, para deixar de estar marxinados. Decimos isto porque queremos felicitar a Asociación de Músicos ao Vivo, que este ano lle dedicara a Antón Corral, que foi un deses homes que se empezou a xuntar en Ortigueira, e que todo o que hoxe hai no mundo da música tradicional, pois en gran parte débello a él e a moitos como él que deron en asociarse para tratar de que a nosa música pois tuvera o lugar que lle corresponde. Pois iso, eu xa noite estou aquí a representar os músicos de jazz, pero como tamén son gaiteiro, pois non quería deixar a pasar a oportunidade para darlle as grazas a Antón Corral por todo o traballo que leva feito todos estes anos. Moitas gracias, mestre. Bueno, e agora hai que abrirlo. E para rematar esta homenaxe á música tradicional, pois vamos a facer a apertura do sobre dedicado á música tradicional, pois despois de escoitar os nomeados de un xeito tradicional que vades a comprobar. Entón, os nomeados para a categoría de música tradicional galega son... Música tradicional galega. David Salvado. Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre. Pois vamos alá. Xaneco, ti como crees que deberían abrir dous gaiteiros un sobre? Ti tes algo por aí? Eu teño unha valla de raspar as palletas. Pues saca aí a ver que... Fixadevos agora... Que técnica, moita palleta deixa rascado, verdad? Que xa casi non corta. E o gañador, en este caso, gañadoras tamén, Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre.
Guadalupe, mentirosa. Mestre Antón, grazas polo magisterio. Moitas grazas. Grazas, compañeiras e compañeiros de profesión, dá xenio ver ao gremio unido, facendo festa e encontrándomonos un ano máis. É un gustazo, a verdade. E tamén aos pioneiros de músicos ao vivo e a pioneiras por furar, por empezar a furar. Dicía antes a Xacobe que os primeiros e os que están agora quizáis levaron a labor máis dura. As primeiras capas sempre son as máis difíciles. Para eles, o meu agradecemento, o noso agradecemento son heróis. Moitas grazas. Grazas tamén que compartimos este premio con Davide, co Fiadeiro, con todas as agrupacións folclóricas do país que está inzado delas, con todos os grupos de música tradicional, e se me permitides, e a memoria non me engaña, a Maite, Carol, Bea, Iria, Cris, Patri, Noé, Monse, Gisela, Lidia, Javier e Gutiérrez. E Mariña Caetana. Moitísimas grazas. Por sempre. Gracias. E logo, tomando un viño, poñeremos as cousas en claro con o amigo Xaneco sobre iso de que a gaita é o instrumento nacional. Imagínate un mundo onde a diferenza sexa unha riqueza. Imagínate un mundo no que todas as persoas teñamos as mesmas oportunidades. Imagínate un mundo de dignidade, igualdade e liberdade. Imagínate un mundo no que a discapacidade, o xénero, a raza, a lingua ou a idade non levanten muros. Soña, imagínate un mundo no que nos miremos os ollos. Imagina un mundo no que a música soe para todas. Músicas e músicos, escritoras e escritoros, ciclistas, ciclistas. Imagínate un mundo da música galega onde homes e mulleres estean en igualdade nas súas diferentes categorías. Vaxínate. Pero que dis? Vaxínate. Isto vai para as mulleres tamén, non? Sí, pero hai cento de persoas, estamos saindo na tele. Podo seguir? Sí, sí, vale, sí. Imagínate. Vaxínate. Noelia. Cala. Vale. Perdoade, querido público. Querido público, vaxínao. Bueno, xa está ben.